Dime algo que los demás piensen de ti, pero que non sea verdad. É boa, Vale, pois mira, hai xente que pensa, hai xente que tamén mo dixo, de entrevistas que nos chamaron ou de eventos ou cousas así, pensan que son moi problemático, que chego a un sitio e que pola miña culpa hai peleas, problemas e todo, sabes? E que non estou contento con nada, que me vou queixar por todo, e que son peleón, que me meto ca xente, sabes? Pensan moito eso, que son unha persona que está buscando problemas todo o día. E iso crees... Foi unha cousa que non falamos, é verdad que me mola que salía esa pregunta. Crees que pode ser pola estética, por o mundo do rap que suele... Eu creo, volvo a decir o de antes que dicían de por que sexualizan a gente e tal, creo que é por a visión deles, porque tamén outra xente escuita o que fago, veme todo e non pensa así. Pensa o mensaje que quero transmitir, entón creo que éche un rollo da persona que o está vendo ou pensando, que é deles, pois terán algo dentro, como dixestes ti, que todos podemos ter algo enterrado dentro que lles fai pensar que unha persona que di o que eu dixo, pois que o día mal, ou que o di pa facer jaleo. Sí. Pode ser. Penso eu que é xente que tuvo mellor encontronazos con xente da miña estética que é moi mal educada. Pero sí que, a ver, tendemos a xente en general a xusgar, ves unha apariencia que che parece como máis dura, ou, bueno, o tipo de música que faz, e que pensan que eres dunha maneira, e despois é todo o contrario. Si, ou equivócanse, hai moita xente que pensa que eu fago apología nos temas a que te drogues, porque falo deses términos, pero non hai ninguna canción que eu diga que se haya que drogar. Nunca. Hai xente que o entende, hai xente que usa a miña música para sacar unha carreira, porque lle dá forza o que digo. Outros, para outras cousas, pois que son menos legales, pero que non é para el desfacerse a sí mismo. Despois sí que hai música, que hai xente que está cantando e que di que hai que colocarse para olvidar todo e tal, pero non é o mensaje meu. E hai xente que entendía mal. Pois eso sí que me pasa a veces. Pero non moito, a maioría, todos o entenden. Xa.